Este home vai para a feira de Vilalba, pero non é un tratante de gando nin vai mercar nada. O seu nome é Manuel Xil, pero é coñecido por todos como Xil da Ribeira, porque é da Ribeira de Piquín. A xente xa sabe onde atopalo, de camiño a algunha das moitas feiras das terras de Mondoñedo ou da Terra Chá, e abeirado debaixo do seu grande paraugas negro. Xil herdara da súa familia o talento de adiviñar os males e de coñecer os remedios para curalos. O seu saber era recoñecido e moi valorado polas xentes que acudían onde a él para sanar os seus males, os físicos e os da alma. Os seus coñecementos, como os da maioría dos menciñeiros, baseábanse en 3 puntos fundamentais: o coñecemento do home física e psíquicamente, o coñecemento da natureza e das propiedades curativas que hai nela, e a psicoloxía para saber escoitar e comprender as doenzas dos enfermos. Un escenario básico para as relacións sociais e comerciais en Galicia foron e seguen sendo as feiras. Pero nas feiras galegas non só se mercaban e se vendían artigos de todo tipo. Eran un lugar para que a poboación rural coñecese as novas que acontecían no seu entorno. En un tempo no que os médicos eran un luxo para moitos, nas feiras pasaban consulta menciñeiros e curandeiros. Ademais de sanador, Xil da Ribeira era un xastre moi especial. Cando unha familia o chamaba para que vira un enfermo, primeiro observaba a forma de tosir do seu paciente. Cando non había cura, preguntáballes aos familiares se o enfermo tiña un traxe novo para a derradeira viaxe. Se non o tiña, el ofrecíase para facerllo, e tomáballe as medidas ao que xa vía como defunto. Os seus traxes tiñan unha característica especial: carecían de petos e todos levaban 7 botóns. Xil compraba a tea, sempre de cor escura. El mesmo cosía o traxe, e aínda que tomaba as medidas de memoria co seu paraugas, case nunca fallaba o corte. Cando Xil remataba o seu traballo, entregábao coa única condición de que o enfermo só podería poñer aquel traxe unha vez morto. A historia que lles estamos contando chegou ata nós porque a escribeu Álvaro Cunqueiro. O seu pai era boticario aquí en Mondoñedo e á súa botica acudían moitos menciñeiros como Xil da Ribeira para preparar os seus remedios. Alumbre, sulfato sódico, alcanfor, manteca de cacao, nitrato potásico... Todos estes elementos foron empregados tradicionalmente na elaboración de produtos medicinais. Hoxe a farmacia consegue nos laboratorios sintetizar en fármacos as propiedades que podemos atopar na natureza. No pasado, os menciñeiros e menciñeiras coñecían as propiedades curativas das plantas medicinais, así como coñecían os beneficios do aire da montaña ou das augas termais. Xil da Ribeira é un aplicado observador da natureza. Coñece as propiedades de cada erva, de cada flor silvestre. Recolle tal ou cal planta ou raíz dependendo da estación ou fase da lúa. As súas técnicas de curación van desde a imposición de mans ata a elaboración de menciñas segundo os métodos tradicionais que aprendeu dos seus mestres. Neses métodos de curación había, ademais dunha certa base científica, unha compoñente de fe. Este é un dos ritos que fan os romeiros que veñen á lanzada. Barren os seus pecados. Para cumprir este ritual hai que dar 3 voltas arredor do altar da Virxe. Os fieis que acoden ás ermidas e ás igrexas galegas non só buscan a súa curación espiritual, tamén buscan curación para si mesmos e para os seus. En Galicia hai multitude de santuarios que teñen sona de curar certas enfermidades, pero como se enfrontaban á súa propia enfermidade e á súa propia morte xentes como Xil da Ribeira? Un día de xuño de non se sabe que ano, Xil da Ribeira díxolle a súa irmá que ía sentar ao sol e que dentro dunha hora o fosen buscar, pero pediulle que non fose ela soa, porque o ían ter que meter para a casa. Unha hora despois seguía sentado no escano, pero xa estaba morto. O que non se sabe é se deixara feito o seu propio traxe.
Ata hai pouco o normal é que os galegos morresen na casa. Alí era onde se amortaxaba o corpo e onde se velaba. Hoxe iso faise nos velorios ou nos tanatorios. Os antropólogos din que esta é unha maneira de intentar botar a morte da nosa casa e das nosas vidas. A cultura popular é o resultado da convivencia secular dun pobo. É unha creación colectiva froito das múltiples continxencias históricas e da interrelación de cada un dos nosos antergos coas persoas coas que conviviu e co medio no que habitou. Secularmente fomos elaborando respostas e explicacións para os misterios do mundo e da vida. O que somos está nas nosas obras materiais, pero tamén no intanxible e inmaterial. Aprendemos a enfrontarnos cos medos ás persoas, ás feras, á enfermidade e á morte. Soubemos atopar o optimismo dentro da saudade e pechar con retranca a certeza inexorable do final. Con estas verbas quedan esconxurados todos os homes e mulleres e nenos de corazón grande, das malas enerxías, dos negros meigallos, fantasmas, centellas e rayos, e malos carallos que xiran pola vida. Neste capítulo de Historias de Galicia quixemos falarlles daqueles actos dos galegos que aparentemente non están guiados pola razón, pero que no fondo teñen moita razón de ser. Son creacións colectivas que nos serviron para dar resposta a necesidades moi reais. Detrás destes actos e destes rituais hai só medos ou tamén soños de futuro. Subimos ou baixamos os galegos na escaleira da historia? Quen sabe? A ver que? Que este nega para cá cousa do demo tamén son de Deus, Bótame aí un